Hola a todos, somos Alberto, Santiago. Elena. Lúa Serea. E hoxe imos falar sobre un dos paños do Mural de Mosteirón. o sector pesqueiro en Sada e as súas saídas profesionais. Temos varios tipos de pesca, pesca litoral, de altura e tamén acuicultura, representadas no mural. A pesca litoral era máis utilizada no porto de Sada, indo e vindo todos os días para recoller con nasas e redes pequenas peixe típico da zona, como poderían ser pulpos, nécoras, fanecas, calamar, pintos, maragotas e o máis importante, a sardiña. Aínda que a altura era menos utilizada, podemos vela representada no mural. Con ela se pescaba merluza, peixe espada, bonito, etc. A acuicultura podía verse en bateas, que anteriormente eran barcos vellos que se reutilizaban para o cultivo de, por exemplo, mexillóns, e en granxas de salmón e tamén de dourada. Moi ligado ao sector tiñamos conserveiras, sobre todo de sardiña. O sector pesqueiro puido chegar a ser o 90% da economía de Sada, sendo algo de gran importancia na súa economía local. Todo isto nos dá unha ampla variedade de profesións como poderían ser os grados medios de cultivos e acuicultura que se poden estudar no Instituto Galego de Formación en Acuicultura, en Pontevedra. Mantenemento e control de maquinaria, de buques e embarcacións, que se pode estudar en Culleredo, no CIF de Universidade Laboral en Ribeira, na ESCO Oficial Náutica Pesqueira. Navegación e pesca de litoral, que se poden estudar en Culleredo e en Ribeira, como mantemento e control de maquinarias, ademais de no Instituto Marítimo Pesqueiro do Atlántico, en Pontevedra. Xa como ciclos superiores da familia, podemos atopar a acuicultura, organización da mantemento de maquinaria, de buques e embarcacións, e transporte marítimo e pesca de altura. Eso sería todo, moitas grazas.